благовестность Бастабалис услыхала дальний звон, и тоскливо сердце сжалось. Campaninhas, campaninhas, sin querer torno a chorar. Quando de longe vos oio, penso que por mim chamades, e das entrañas me valí. Son profesora de Filologia Românica na Universidade Estatal de San Petersburgo. Foi eu a primeira en comezar os estudios galegos. Empezamos a traducir a literatura galega ao ruso, con volumen dos trovadores galegos, e despois já publicamos 13 volumes da literatura. O máis dificultoso é conservar todas as imaxes, e tamén hai moitos problemas con fraseoloxismos. Manuel María é moi difícil traducir porque usa tamén moito expresións toponímicas. Cheguei a Fisterra, fin do mundo. Pero Fisterra para unha persoa rusa non significa nada. Utilicei unha expresión rusa, Kraj Sveta, que máis ou menos se aproxima. Podo decir con seguridade que os lectores rusos sí que saben onde está Galicia e que ten unha literatura tan rica. A lingua galega para min é unha lingua que conserva ben as raíces. Non é unha lingua, digamos, racional, mais ben emocional, emotiva, chea de sentimento. Ben falado. Cal é o paxaro que pode aprender a falar? Loro. Ves como sabes? A doutora Elena Chernova, catedrática da Universidade Rusa de San Petersburgo, é un magnífico exemplo do dinamismo desa universidade na que se forman grandes dirixentes de Rusia. Nesa universidade estúdase a lingua e a literatura galega, tradúcense obras da nosa literatura ao ruso e daí saíron grandes especialistas que tamén traducen obras da literatura rusa ao galego como tal, Crime e Castigo de Dostoyevsky. A doutora Chernova lévame comentado moitas cousas curiosas do ruso. Por exemplo, nós hai un prato que lle chamamos ensalada rusa. Pois ben, en Rusia non lle chaman a ensalada rusa, chamanlle a ensalada francesa, porque a inventou un cociñeiro francés do zar. Xa ven que cousas curiosas teñen as linguas. Abur.